Ben, moi boas tardes a todos e a todas. Moitísimas gracias a todos pola vosa asistencia, tamén ao Consello da Cultura Galega pola organización desta xornada e por convidarme, e tamén ao Concello de Mondariz Balneario por acollernos hoxe aquí. Eu quixera facer unha breve e rápida revisión sobre o estado do patrimonio cultural de Mondariz Balneario e me acompañei destas diapositivas que vamos ver a continuación. Mondariz Balneario é un concello moi pequeniño, apenas 2 km cuadrados, pouco máis, tamén moi poucos habitantes, sobre 637 segundo o censo do IGE do ano pasado, do ano 2020, unha orografía irregular que vai entre os 45 e os 285 metros sobre o nivel do mar, unha vegetación típica atlántica, unha pluviometría duns 1.500 milímetros anuais, con 140 días de chuvia ao ano e unha temperatura moi moderada, moi suave, que permite o converte nun concello ideal para radicar esta actividade das augas, do turismo de lecer vinculado ás augas. Son tres os ríos, dous fundamentalmente, o río Sabriña e o río Tea, do que o primeiro é afluente, e logo un pequeno regato, o Valdecide, que atravesa curiosamente o balneario de Mondariz, o antigo Gran Hotel, e que é tributario do río Sabriña. Vale, intentarei, non? Vou non colocar así, entón, a ver se así son capaz. Ben. O Concello constitúese como Concello no ano 1924, entón pois xa non ten, vai ser centenario dentro de moi pouquiño, non? Os antecedentes documentais máis antigos que coñecemos sobre estas augas, en particular sobre a fonte de Troncoso, derivan de Pedro Gómez de Bedoya do século XVIII, que antes citou tamén Silvia na súa exposición, e aí nos fala fundamentalmente da fonte de Troncoso. Naquel momento, naquela altura, non se coñecía o manantial da fonte da Gándara, únicamente o primeiro, e Pedro de Bedoya escribe literalmente: a una legua de la villa de Ponteareas, en la feligresía de Mondariz, señorío del Marqués de Sobroso, en el obispado de Tui, en el lugar cerca de Troncoso, en un lugar llamado Saidoiro, que é unha dos nomes cos que se coñece a fonte de Troncoso. Un dos tres nomes. Un deles é a fonte de Troncoso, outro é as augas de Abaixo, popularmente tamén coñecido pola xente maior, e o terceiro é este da O Saidoiro. Naquel momento o estado era moi precario e el, cando remata a súa descripción, conclúe con esa frase que eu suliño na parte inferior: lástima que esta fuente se encuentra en el mayor de los desamparos. Mais adiante, uns 75 anos despois, Pascual Madoz, no seu dicionario, volve de novo sobre a realidade das augas de mananciais de Mondariz Balneario. Naquel momento xa constata a existencia dun segundo manancial, que é o manancial da Gándara, tal e como aparece no texto que le escribe naquela altura. Di: hai en el término dos fuentes de aguas medicinales que producen muy buenos efectos a los dolientes que las beben. La que se halla a orillas del río Tea es nitrosa y sirve para curar enfermedades cutáneas. Y la del barrio de San Pedro, é dicir, a fonte da Gándara, facilita la digestión y abre el apetito. Pouco despois, a finais do século XIX, coa chegada do doutor Enrique Peinador Vela, o doutor pontevedrés Enrique Peinador Vela, eso como é sabido de todos, pois empezou a emerxer a grande eclosión do balneario de Mondariz. Monumentalízase de alguna forma a primeira das fontes, a fonte da Gándara. Esa sería unha instantánea de como estaba a fonte naquela altura. Construíse tamén a primeira casa de baños, que aquí vedes o solado, xusto ao lado do manancial. E, xa empezou esa industria, empeza a funcionar, a traballar esa industria das augas, con cerca de 1.000 doentes, tratando a 1.000 doentes por temporada. Pouco a pouco o establecemento vai medrando, vai crecendo, se empezan a construir outro tipo de edificacións ao redor da fonte da Gándara, que ven sendo o corazón da Vila das Augas,
se construen pois os chalés que aí vedes, o chalé de Dona María, que é aquel máis grande que vedes ao fondo, se construe un primeiro edificio de baños monumental, que é o que hoxe ocupa o espacio do antigo Gran Hotel. Bueno, en esencia se configura a vila termal que hoxe coñecemos. Da man de Emilia Pardo Bazán, que, como sabedes, este ano se cumpre o primeiro centenario da súa morte, aproveitei as súas estadías no balneario, que foron de cerca, neste balneario, que foron de cerca de 30 anos, para seguir o relato que ela da súa man, que ela vive e que ela constata de como é a evolución desta vila das augas desde finais do século XIX ata principios do século XX. Non? E ela, cando chega a finais do século XIX, escribe como aí vedes: en Mondariz ha surgido otro pueblo nuevo, irregular, gracioso, pintoresco, a ambos lados de la carretera, cuyos altos árboles sombrean las casitas blancas. Son casi todas posadas, hotelitos, nacidos a la sombra del establecimiento central, con muy buen acuerdo y miras amplias. Enrique Peinador no solo estorbó esa competencia, sino que la protegió cuanto pudo. Sus camareros y empleados fundaron hospedajes más baratos, más modestos, y la vida y la animación corrieron por el pueblecito naciente. Centenares de industrias se desarrollaron. Mucha gente tuvo pan. Isto escribe en 1912, 9 anos antes da súa morte, a modo de conclusión do seu periplo, do nacemento de Mondariz. Naquela altura, os chales do bosque, que hoxe en día están en estado ruinoso, pois estaban cheos e ocupaban as esferas máis altas da sociedade adiñeirada e mellor situada socialmente, que requiría un establecemento, bueno, pois máis privado, máis vinculado a familias concretas, non? É o caso da realeza portuguesa, cando visitaba Mondariz, por exemplo, e son esas instantáneas se corresponden con ese momento. Outro estado do que se coñece aquí popularmente como chalé de Dona María, que é ese que vedes ali ao fondo, detrás desa escaleira monumental que debemos ao escultor Collot Valera. Este é o estado actual deste edificio. E damos un salto a primeiro dos mananciais, o manancial da Fonte de Troncoso. Este é o estado da fonte antes de que os Peinador encargasen ao arquitecto Antonio Palacios a súa monumentalización. Como vedes, era unha fonte moi humilde, situada a beiras do río Teas. En concreto, se corresponde cunha chea invernal do ano 1902. E como vedes, pois apenas era unha pequena charca, así aparece denominada en moitas das narracións dos relatos da época, e no que había, bueno, moi próxima ese pequeno alpendre onde se almacenaban botellas de auga e pouco máis, como vedes. Mais adiante, encárgaselle a Antonio Palacios, sabémolo por unha noticia que aparece publicada en La Temporada, no 1908, a súa monumentalización, e Palacios e o seu discípulo Taméndigo, que traballaba de maneira moi próxima en Madrid, elaboran este proxecto de monumentalización e dignificación de ese manancial, non? Este é o plano máis de maior detalle que coñecemos de ese traballo. En pouco se converte nisto, non? Nun manancial moi frecuentado, moi usado durante o verán. En días como hoxe estaría atestado de público, de xente de toda condición social e económica facendo cola na fonte para beber o seu vaso de auga. Entre elas, pois Doña Emilia, claro está, como logo leremos. Esta é unha instantánea tomada desde o outro lado da fonte, desde o outro lado do río, e como vedes, está absolutamente cheo de xente. O pabillón pechado se corresponde coa planta de embotellamento da auga, que foi o que ten esta cuberta de 4 augas que colapsou hai algún tempo e que provocou que se cederan todas as alarmas respecto do futuro do edificio, non? Este é o estado actual da fonte, unha vez que colapsou a cuberta.
E, bueno, gustaríame tocar como detalle que esa cuberta, esa tella, non é unha tella normal, non é unha tella que debamos despreciar, senón que esa é unha tella da fábrica La Caeira do Marqués de Riestra, que tiña en Pontevedra, a beira do río Lérez. Aí vedes algunhas das imaxes que se conservan desa industria, e incluso a tella, neste momento, nesta altura, ten un valor patrimonial que non debemos despreciar en ningún caso, ¿no? Porque tamén forma parte da arquitectura industrial ou da arqueoloxía industrial de Galicia. Xunto con este proxecto vinculado estrictamente á explotación das augas, aparece outro moi próximo que empurraron os Peinador, que foi a creación do Museo Regional de Mondariz. En realidade é un museo etnoarqueolóxico que doña Emilia visitou tamén e nos deixou sobre ela unha pequena semblanza, non diela. Con cuidado piadoso y filial se recogen en el museo formado en la granja de San Mil los pedruscos que pueden interesar a la epigrafía, los viejos capiteles románicos, los cruceros olvidados en timones, los instrumentos de música, la cerámica, hasta los antiguos trajes y los característicos zuecos. Aquí, bueno, como vedes, un pouco un totum revolutum de pezas, tanto de pezas etnográficas que lle traían os traballadores de Peinador, como de pezas arqueolóxicas que os Peinador, nun primeiro momento, en concreto Peinador Lines, e máis adiante Pericot e Cuevillas, extraeron das súas primeiras excavacións no Castro de Troña. Aí están, como vedes, por exemplo, os muiños de man circulares proceden dese xacemento e se ven nalgunha das fotografías que aí vedes. No ano, a finais do século XIX, no ano 1898, en concreto, é cando ten lugar a erección do Gran Hotel, a cargo de Genaro de la Fuente Domínguez. E aquí xa non vou botar man de doña Emilia, si de Azorín, que despois de chegar de Madrid en tren e baixar na estación de Salvaterra, chega aquí moído, co corpo mallado, é moi simpático, se ledes as súas crónicas da súa chegada a Mondariz e dos días que pasa en Mondariz, son divertidísimas. Se non os coñecedes, pois a verdade que é un auténtico deleite poder lelas. E cando chega ao balneario e ve todas aquelas árbores e se planta diante da fachada do Gran Hotel, pois escribe maravillado: ante nosotros se abre un soberbio palacio versallesco de recios muros de sillares grisáceos, elegante, armonioso, con largas filas de balcones simétricos, con lucernas misteriosas, con una techumbre de pizarra brillante que forma un maravilloso concierto en el blanco opaco de las paredes y destaca sobre el verde sombrío de las colinas. Entre os anos 1894 e 26 rexístrase a etapa dourada do balneario. Insisto, ten lugar a monumentalización dos dous mananciais. Xa vimos antes como se facía a monumentalización da Fonte da Gándara. Neste momento tamén se acomete a monumentalización da Fonte de Troncoso, quería decir antes, agora quería referirme a da Gándara, que é o que se corresponde a esa imaxe onde vedes eses homes e esas mulleres a súa beira. Estas son distintas imaxes do interior do Gran Hotel para que vexades, bueno, ata que punto era un edificio luxoso, maxestoso, un lugar reservado para a burguesía da época, fundamentalmente portuguesa, de orixe de Portugal, e con orixe en Madrid. Eran os que se asentaban, os que se hospedaban fundamentalmente neste hotel. Como ben sabedes, Genaro de la Fuente non tiña título de arquitecto e foi perseguido polos seus compañeiros por non ter o título, pero aínda así é evidente que a súa capacidade, o seu xenio, a súa creatividade facía del, fixo posible que fixese esta auténtica maravilla a pesar de ter únicamente o título de mestre de obras, non? Unha vista da fachada lateral do edificio, cara a 1920, o enorme comedor do seu interior con capacidade para cerca de 800 comensais. Máis imaxes do seu interior, aproximadamente entre 200 e 250 cuartos, non sabemos exactamente cantos.
E neste contexto volve de novo doña Emilia a darnos testemunho do balneario na súa época. Eloxiando a Peinador, que o ten como amigo, di: Enrique Peinador ve la prosperidad de una región, ve a los extranjeros afluyendo a Galicia, descubriendo sus bellezas, trayendo aquí progresos y bienes. Ve la superioridad de España sobre Francia en cuanto estas fuentes dejen atrás las de Vichy, y ve el bienestar de la mejoría difundida entre los miles de personas que pagan anual tributo a las náyades de Troncoso y la Gándara. Y porque ve todo lo que digo, Peinador ha gastado todo pródigamente al erigir el soberbio hotel, en muchas cosas que son puro lujo y poesía, y tiene algo de lo excesivo que Bourget nota en la civilización de los Estados Unidos. Unha vez que ten lugar a constitución do Concello de Mondariz Balneario, unha das cousas que sitúa tamén a este Concello na vanguarda dos municipios de Galicia é a redacción dun planeamento municipal, non? Dunhas normas de planeamento municipal. Estes en concreto débense a Juan Argenti, que naquela altura era arquitecto provincial da Deputación de Pontevedra e autor tamén de distintos proxectos tanto en Mondariz como en Mondariz Balneario, en particular das prazas de abastos dos dous concellos. Máis adiante foi alcalde de Pontevedra, foi deputado a Cortes en Madrid. Hai incluso quen di que foi a principal responsable da chegada de o que hoxe é ENCE, a explotación de ENCE a Pontevedra. Bueno, non vou entrar aí porque non ten ningún sentido, pero sí que quixera referir con isto a vanguarda que supuxo para o recén constituído Concello de Mondariz Balneario estar dotado dunhas normas de planeamento municipal con ese plano onde se trazaban as distintas rúas que deberían ser abertas, a súa anchura, co seu arborado, etc. Así chegamos a principios da década de 1970, xusto antes do incendio que tivo lugar no ano 73, e así lucía naquela altura o que é o corazón da vila balnearia. Aí vedes as ruínas do que se coñece como o sanatorio, que nunca chegou a ser concluído ata o século no que estamos, ata o século XXI, pero si vedes esa foto aérea do flamante Gran Hotel e ao fondo o edificio da Baranda. Este incendio que tivo lugar no ano 1973, absolutamente dramático. Así foi documentado en prensa no seu momento. E así acabou o balneario unhas décadas máis adiante. Como vedes, todos os edificios que constituían o antigo establecemento monumental en estado totalmente ruinoso. Hoxe en día, felizmente, esa realidade ten mudado, en moitas cousas para ben, noutras non tanto, e aquí quixera referirme a ambas, non? Aí vedes como, felizmente, o antigo Gran Hotel foi reedificado, rehabilitado como apartamentos privados. Creo que, desde o punto de vista arquitectónico, é unha boa intervención, un modelo, como antes refería Silvia, do que se debe facer, non? De buscar novos usos para a arquitectura histórica, favorecendo a súa continuidade, favorecendo que sigan sendo útiles e sostibles desde o punto de vista económico. O mesmo aconteceu, como vemos aí, co antigo Invernadoiro, que se acaba de ser rehabilitado, felizmente rehabilitado, e eu creo que tamén cabe recoñecer un gran éxito na súa rehabilitación, e en mérito do Concello de Mondariz Balneario telo feito así, aínda que non é o caso de outros elementos como son as xanelas románicas, poño por caso, que son procedentes de Casteláns, aquí ao ladiño do Concello de Covelo, foron traídas por Enrique Peinador no seu momento para formar parte do xardín arqueolóxico do bosque, e que se atopan en ese estado que vedes aí, nesa comparativa das dúas instantáneas, non? Como houbo un proceso de deterioro nas últimas décadas que debería ser frenado e deberían implementarse medidas canto antes para evitar que ese patrimonio se siga deteriorando. O mesmo que acontece co Palco da Música, por exemplo, que de agora foi moi ben cuidado realmente, pero neste momento non está en tan bo estado.
Si está nun estado aceptable as antiguas cocheiras, a antigua caldeira, que os muros foron consolidados para intentar evitar que avanzase o seu deterioro. Aquí vedes imaxes de época do interior dese edificio. Eran así, antiguas sala de máquinas do Gran Hotel, onde, entre outras cousas, se facían as obras de carpintería, as obras de forxa, incluso se xeneraba electricidade que abastecía de auga ao Gran Hotel, non? Nos escribe de novo a Pardo Bazán, que nos serve de fío argumental. La verdad es que nos parece un sueño a los que no nos caemos de viejos aún y conocimos a Mondariz cuando era un mísero grupo de ruines casuchas, el estado de Mondariz actual, donde se eleva el mejor establecimiento balneario, se en disputa el más suntuoso de la península, y a su alrededor nacen cada año hoteles espaciosos y brotan a docenas esos lindos edificios peculiares de la provincia de Pontevedra, todos de albo granito con alegres tejados de un rojo coral. Entre esos edificios estaba este mesmo que aparece nesas dúas instantáneas, unha centenaria e outra relativamente recente, que se corresponde coa Casa Victoria, que infelizmente perdimos. En 1936, Álvarez de Meses tamén visita o Concello de Mondariz Balneario. Isto xa era unha bomba de reloxería dende o punto de vista económico, non? Unha vila en plena progresión e en plenitude económica e social, e describindo o municipio di sobre el: cuenta sus términos con numerosos hoteles y fondas, el principal el del balneario, y luego los de la Villa Flora, Francés, Avelino, América, Europa, España, Central, Estrella, etcétera, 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 y un crecido número de hospedajes. Hay en él 3 cafés con billares y almacenes de ultramarinos, bazares, relojerías, peluquerías, comercios de novedades, talleres de planchado y lavado y fotografías, a más del servicio médico oficial y particular de los de la manicura, salón, limpiabotas y automóviles de turismos. Aí vedes unha instantánea xusto desta rúa que podemos ver nada máis sair por esa porta, como estaba cheo de árbores para ofrecer sombra aos visitantes. Naquel momento era algo esencial, fundamental, que os agüistas non collesen moreno na súa pel, porque iso os convertería en traballadores ordinarios, e había que garantir que a pel da cara estivese ben branca para asegurarse a súa afiliación a capa social máis elevada. Entre eses chalés, entre eses hotéis, estaba o Villaflora, que temos moi cerca de aquí, que foi descrito no ano 2017 pola súa integración no proxecto Palmeira, un proxecto que abarcou toda Galicia e buscaba documentar toda a arquitectura vinculada ás palmeiras de Galicia, que foron utilizadas de forma ornamental. Ese era o proxecto orixinal, o que vedes nesa ilustración. Este é o estado actual. Lamentablemente, como vedes, a cuberta xa ten moitos furados, en breve colapsará, espero equivocarme, e caerá se non se aplica a legalidade canto antes para garantir a súa conservación. O mesmo acontece co Hotel Avelino, que temos moi cerca de aquí, fundado no ano 1892. Aí vedes distintas imaxes ao longo da súa historia. Tamén aconteceu o mesmo co cuberta, empezou a colapsar e en pouco tempo se veu totalmente abaixo. Esas son dúas imaxes, unha contemporánea e outra histórica do garaxe do Hotel Avelino. Vedes todos eses coches procedentes maiormente de Madrid e de Portugal, de xente que se hospedaba ali, e o estado actual desas cocheiras. Estas son distintas fotos actuais do edificio. Outro hotel que está na entrada do balneario, fundado no ano 1907, é o Hotel Roma. E aí vedes distintas imaxes de época, como se conservaba e como tamén co paso do tempo
a súa cuberta tamén empeza a colapsar. Primeiro desaparece por completo e logo derrúbase casi totalmente e provoca incluso a perda casi total da fachada. Describe tamén a Pardo Bazán como eran as colas para tomar auga na fonte da Gándara, pero xusto antes da súa monumentalización. Este proxecto que elabora Antonio Palacios, a que en vedes nesa imaxe xunto con Enrique Peinador Lines, esa foto tomada por Pacheco, xusto enfrente da fonte da Gándara. E aquele o plano da edificación. Isto é unha acuarela co alzado dese edificio, que nunca se chegou a rematar na súa totalidade. Vedes eses remates de gusto de gusto europeo, de Europa Central, que nunca se chegaron a rematar porque non había tanta capacidade económica para que se pudera materializar. E este era, unha imaxe de como estaría calquer día do verán, como hoxe mesmo o balneario de Mondariz, os xardíns do Gran Hotel. Vedes centos e centos de persoas deambulando, sentadas, descansando. Este foi o pabillón de embotellamento, o pabillón de embotellado da fonte da Gándara, que está xusto inmediato á fonte de Palacios. Así estaba a fonte da Gándara ata hai unhas décadas, e neste momento pois tamén nela houve un deterioro provocado por un expolio, un roubo que tivo lugar hai 3 anos, no 2018, e que provocou que perdese unha parte da súa varanda histórica, que vedes aí, distintos elementos danados desa arquitectura e que aínda non foron rehabilitados, infelizmente. Dúas imaxes de outros 2 edificios de Palacios que se perderon en boa medida, sobre todo o Hotel San José, que se corresponde co edificio que está máis lonxe de nós, que se incendiou. Aparece, tamén é coñecido popularmente como edificio número 5. E este é o edificio da Baranda, que foi concibido como un edificio comercial, para uso fundamentalmente comercial. Este era o paseo comercial da Baranda, que como vedes estaba aberto á rúa naquel momento. Hoxe en día está totalmente pechado e forma parte do hotel de Mondariz Balneario. Esta era a súa sala de cine, como vedes espectacular. Outra imaxe dese edificio da Baranda, co edificio de Correos en primeiro plano e o Hotel San José ao fondo. Isto se corresponde cunha imaxe dese mesmo edificio xa na súa recuperación, coincidindo coa súa recuperación a principios da década de 1990. Como vedes, foi o primeiro dos edificios en ser recuperado do conxunto da vila termal, e aí se comproba moi ben nesta imaxe aérea. Este é unha fotografía de Pacheco do edificio do sanatorio, que nunca chegou a ser rematado ata o século XXI, no que estamos. E este é o estado actual deste edificio despois da súa rehabilitación. Este sería un plano do conxunto monumental dos distintos edificios que conforman ese núcleo do balneario, cos distintos eixes e perspectivas que definen as fachadas e orientacións de cada un deles. Tamén quixera chamar a atención sobre a necesidade de recuperar o patrimonio inmaterial ou o patrimonio documental vinculado aos balnearios. No caso concreto de Mondariz, pois si temos la temporada a partir do ano 1900, que está digitalizada, pero xusto os números anteriores ao ano 1900 se conservan de forma parcial e casi ningún deles está digitalizado. Ese sería un traballo que eu entendo que debería levarse a cabo e acometerse tamén canto antes, porque forma parte indisociable da memoria do sitio. A revista Mondariz si está íntegramente digitalizada, pero, insisto, non é o caso de la temporada. E logo, dúas consideracións finais antes de rematar. Eu entendo que
sería imprescindible aplicar a legalidade, non facer caso omiso ás autoridades, ás administracións competentes deberían facer porque se aplicase de maneira razonable todas as leis que son de aplicación, desde a Lei do Solo, a Lei do Patrimonio Cultural de Galicia ou Lei de Vivenda de Galicia, que, como ben sabedes, contempla a posibilidad de dictar ordes de execución cando un propietario incumple o seu deber de conservación, están obrigados a levar a cabo esas medidas. Outra posibilidade para favorecer a rehabilitación de edificios podría ser a rebaixa ata o 95% do ICIO, así o establece a lei. Podría ser unha porcentaxe menor, pero eu creo que unha medida importante para favorecer esa rehabilitación pasaría, en calquera caso, por bonificar o ICIO na rehabilitación de vivendas tradicionais, non necesariamente monumentais. A incoación da declaración de Vic, que foi recomendada xa polo Consello da Cultura Galega no ano 2015, a súa delimitación se correspondería con esa imaxe que vedes no ángulo inferior dereito, coa zona de protección integral entre a fonte da Gándara e a fonte de Troncoso, e unha zona de amortecemento que aí aparece grafiada en verde. Eu creo que esa medida proposta no seu día polo Consello sería enormemente positiva para o conxunto do balneario de Mondariz. A implementación tamén dunha área de rehabilitación integral para favorecer a recuperación de todos estes inmobles que están en estado ruinoso, semirruinoso ou abandonado. Incluso valorar a posibilidade de chegar a redactar un plan xeral conxunto entre os dous concellos, algo que a lei permite para casos excepcionais e onde existe unha íntima vinculación e proximidade de plantexamento de realidade urbanística. Entón, quizáis Mondariz e Mondariz Balneario estarían nesa casuística. E, por último, a máxima difusión ás axudas que se prevén os plans estatais de vivenda para a súa rehabilitación, tanto que remata este ano, no ano 21, como os seguintes que se convoquen. E unha última consideración máis global para o conxunto de Galicia, crear un plan de inspección do patrimonio cultural que garanta a tramitación efectiva das denuncias e solicitudes de alta no catálogo, algo que neste momento non se fai. De continuo se elevan a administración solicitudes de catalogación que a administración nunca resolven, e en consecuencia o patrimonio desaparece, o patrimonio vai minguando progresivamente porque se deteriora e porque non se atende a súa realidade, a súa especificidade, e perdemos esa herencia cultural casi que a diario. Graduar tamén o traballo da Dirección Xeral de Patrimonio para orientalo por riba de todo a evitar a destrucción e perda do patrimonio cultural. Eu ilustro con esa frase: cambios de tella versus derrube de bens protegidos. Hai moitísimos expedientes de técnicos que están ocupados no primeiro, en cambios de tella ou en cuestións absolutamente menores, pero non hai inspeccións físicas sobre a realidade do patrimonio cultural, e iso provoca unha perda e un deterioro constante do patrimonio cultural de Galicia, non? E observamos, todos o podemos ver en calquera lugar que visitemos, tamén aquí en Mondariz, e deberíamos intentar poñer o freo nese sentido. Facer campañas a favor da protección e conservación do patrimonio cultural, sensibilizando a cidadanía, ao mesmo tempo que o cuidado do medio ambiente, as políticas de igualdade ou de promoción da diversidade sexual, por exemplo. Eu creo que é absolutamente capital que a protección do patrimonio, a protección da herencia cultural, sexa considerada un elemento de primeira, un elemento nuclear, un elemento transversal a todas as políticas que levasen a cabo todas as administracións. Eso é algo no que creo firmemente. Promover tamén no ensino e na sociedade a idea de herencia cultural como de oportunidade, non como problema, oportunidade de emprego, de desenvolvemento, de riqueza, etc. Incentivar tamén, por riba de todo, a rehabilitación da arquitectura histórica, non só da arquitectura monumental, a arquitectura histórica, sobre a nova construcción, tanto no plano residencial como comercial, equipamental, etc. Hai algunha medida nese sentido no plan de recuperación e transformación e resiliencia do Goberno do Estado, pero non sei ata que punto se concretará en algo tangible, algo que vai ser práctico, ou simplemente un enunciado teórico que ten a vontade de materializarse, pero sin moita concreción. Veremos, tempo a tempo.
IBI reducido para o patrimonio cultural de forma temporal ou permanente en función da actividade que se desenvolva sobre el, e tamén creo que sería moi útil poder crear unha lista vermella do patrimonio cultural de Galicia xestionada polo Consello da Cultura coa participación do Colexio de Arquitectos, das universidades e incluso da sociedade implicada, sensibilizada na protección do patrimonio cultural. E xa para rematar esta última, unha cita de Andrew Bell, cando visitou o balneario de Mondariz hai 99 anos, xusto, na que decía que Mondariz de pedra, as súas flores, a paisaxe salvaxe e magnífica, non é a menor das xoias da coroa galega. E esta última de Otero Pedrallo, que seguramente é coñecida de todos vos, e xa non é necesario que lea. Moitas gracias pola vosa atención.